e o conservatorio, claro, eu conocí a Escola de Música e o conservatorio, lóxicamente, gracias a uso por recordarlo, pero Fiamma e eu decidirimos desa importancia que ten a música para a formación e sobre todo os máis novos, non? Que é unha cousa absolutamente fundamental. Penso que sí, o Concello nese caso aposta moitísimo, é dicir, a participación do Concello tanto na Escola de Música, no Conservatorio, na banda, é pleno. E penso que calquer pobo merece ter unha agrupación como esta, merece ter música, e ter os nenos, pois, poden se formar e mañán, pois, seguramente nos representarán a Vila García por moitos lugares. E ademais falamos moi ben porque realmente fan moita cosa. Porque van a entender mellor que eu me parece a mí. Suso Nogueira, banda de Vila García, e toda esta xente maravillosa e fantástica que hoxe estuveron aquí, e esta xente maravillosa e fantástica que están aí tamén, porque sin vostedes isto non ten sentido. Señoras y señores,